vale todo, dende logo, vou a ser honesta. Cando me referín ao exceso de formalidade, de latinxa, ao comportamento parlamentar, e despois falei da laxitude ou flexibilidade da corrupción por parte do Partido Popular, en ningún momento, se houbo malas interpretacións, dende logo quero clarificalo, falaba do presidente da Cámara. Se o fixera así, no meu estilo, eu si son valiente, señor Tellado, creo que me coñece, o diría directamente, e non o fixen. Por tanto, explicitada esta cuestión, vou a facer a intervención que tiña previsto. Tamén, en segundo lugar, creo, señor Tellado, que non debo adicar nin dúas palabras, porque o que acaba de facer me parece que é dunha gravidade extrema. E, ademais, eu creo que vostede sabe perfectamente que é dunha gravidade extrema e convertir isto nunha lameira é dunha irresponsabilidade política de primeira magnitude. Vostede saberá o que fará. En política non vale todo, señor Tellado, e, dende logo, a súa andaina é tremenda. Si, non vale todo. Non vale todo. E creo que acabo de ser un exemplo de que non vale todo. Non somos como vostedes, sin lugar a dúbidas. En segundo lugar, señora conselleira, en ningún momento falei de responsabilidades penais, non sei se me aludiu a min na súa intervención, falei de responsabilidades políticas, todo o tempo. Dende logo, aquí non somos xuces ni fiscais. O que é evidente, señora conselleira, é que sí que fallaron os mecanismos de elección e a praxe política da súa consellería, sin lugar a dúbidas. E a pregunta que eu lle fago é que medidas políticas ou exemplares vai adoptar vostede? Porque por non adoptar, señora conselleira, ou se é así e estou errada, pídolle que o clarifique, non se tomaron como vicepresidenta do Partido Popular que en Coruña, non se adoptaron as medidas pertinentes, por exemplo, para prover as baixas do Partido Popular de algunha das persoas investigadas ou mesmo imputadas nesa trama. Non se tomou ninguna medida por parte do Partido Popular. É dicir, a vostedes les parece normal que unha persoa que está imputada en política continue na ringleira do Partido Popular. E este é o problema. Este é o problema. E o problema é que estamos diante dunha forma de goberno que está sustentada por bipartidismo rampante, na que dá igual que goberne, que todo é o mesmo. É un modus operandi. Gobernan os que non se presentan ás eleccións. E a min, señora conselleira, sí que me gustaría que me contestase rotundamente algunha das cuestións que sí se sinalan nos medios de comunicación e son públicas. O señor Eliseo Calviño di e imputa a vostede como responsable pública directamente que vostede adxudicou a dedo 5 contratos por importe dunha cuantía elevada, señora conselleira. Eu non vou a facer de non quero unha responsabilidade penal. Quero que diga si políticamente eso é certo ou non. Quero que diga, señora conselleira, si é certo isto que pues, se afirmaba, ¿no?, na propia trama, pues, o día que nos pillen nos vamos todos a la mierda. É o que di o sumario e o que reflectían os medios de comunicación, adiantando en conversas con altos cargos da súa consellería que todo o mundo sabía o que estaba a pasar. E sin escrúpulos. Aí sí que non había escrúpulos. Dáballes exactamente igual. ¿Sabe por qué, señora conselleira? Porque para o Partido Popular os recursos públicos importan pouco. Porque veñen dentro do franquismo acostumados a mandar e a facer coa pasta pública o que lle sae de dentro. E lle dá exactamente igual por eso, pois en machacar aos parados e paradas do noso país exactamente igual, señora conselleira, cando se evidencia que había unha auténtica trama. E mire, señora conselleira, nos tomamos en serio as medidas que vostede propón. Estamos dispostos mesmo a estudiar. O problema que combatimos a raíz do problema. E a raíz do problema é a privatización do Servicio Público de Emprego que vostede fixo e arrasou dende que chegou. O problema é que unha indecencia e unha inmoralidade que estean a pagar nestes tempos de crise a razón de 3.000 euros por cada parado e parada que coloquen. Porque ese é o niño, efectivamente, da corrupción. Porque están arrasando con todo o público, señora conselleira. E, efectivamente, nos gustaría que nos clarifiquen que medidas exemplarizantes van a tomar. Porque, ademais destes procedimentos, en fin, cousas menores,
e demais, supoño que algo teñen que facer. Vostede ten imputados a persoas que elexiu vostede, que son da súa responsabilidade. Nos vai a clarificar se hai financiación irregular presuntamente do Partido Popular ou non con recursos dos parados e das paradas. E mire, señora conselleira, e remato, o que é unha tristura é que vostede, sin ter competencias, e aquí sí que sin ter competencias, elixe unha acción con recursos públicos para perseguir as persoas que están en desemprego cando sabe cos datos oficiais que o fraude nas prestacións do desemprego son tan só no noso país do 0,4%, elixe a xente máis feble machacalos e perseguilos, e vostede aquí sí que é absolutamente laxa e non toma ningún tipo de medidas que señan exemplarizantes. Asuma responsabilidades políticas. Dimita, señora conselleira. E non porque non digo con isto que vostede teña responsabilidades xurídicas. Digo que despois da desfeita, vostede ten que tomar algunha medida além das que hoxe anunciou. Alguna medida, porque o Partido Popular, a corrupción, aí fora, insisto, chove demasiado. E non estamos diante dunha mazá, señora conselleira. Estamos diante dunha cesta de mazás absolutamente podres. Gracias, señoría. Tengo un...